Nos teus ollos brilan estrelas, nas túas mans mapas diversos, na soidade do alto castelo, tardes enteiras de cantos. Unha melodía alegre escóitase dende a fiestra, achégase a modo cantada, asubía ao pouco trenzada. Flores brotan polos corrunchos, facendo presentes os abanicos, mais son as dalias azuis que se levan o protagonismo. Vense ben ao lonxe moi luminosos eles, preciosos e cautelosos, deslízanse nos cristais. Miran ao lonxe, querida, miran o vento fresco, escoitan a nova melodía á par que buscan o ceo. Non te deteñas nunca, non pares de soar, bela e dulce melodía, quen te puidera tocar? Espero poder estar cando chegue ese momento e poder dicir adeus a todo aquilo crecendo. Por agora aquí quedo, na fiestra, na ventá, escoitando o lonxevo son que xa se oe máis alá. Ogallá chegar a ser coma vós, ser meteorólogos sen estudar para nada, porque así podemos saber cando hai que levar unha chaquetiña porque logo vai refrescar. Ser tan boas cociñeiras que cando nos pregunten por unha receita polas súas cantidades, poderemos responder: iso nada, xa ves ti, iso vai todo a ollo. Diremos por fin a famosa frase de ela non vas comer máis? Queres que che faga un bistec con patacas? Ou mesmo come e cala. Pasaremos a ser unhas pesimistas que din aproveitade, que deste ano xa non paso a ver as cousas antes que ninguén. Vas cair. Non fai falta nin sequera dar explicacións, porque marcho que teño que marchar. Cando sae algo mal, sabemos quen é o culpable, non? É cousa do demo. Porque sempre vai haber outra vaca no millo e todos somos medios toxos. O que ten cu, ten medo e sobre todo, cando saian da casa os nosos netiños nun futuro, dirémoslles: sentidiño, que cabeza ten calquera. A vós, non creo que sexamos coma vós tan vós, pero como vós mesmos diríades, malo será.